Ollos ben abertos e móviles preparados. Esa era a mellor maneira de acudir á masterclass de Paloma Martínez, finalista de Masterchef Junior 4, que deu os seus primeiros pasos sendo moi pequena en a repostería. Foi unha vez que fixen natillas coa mi irmá. Creo que foi así a primeira vez, logo de axudar moitísimas veces, pero fixen unha vez natillas e creo que esa foi a primeira vez que empecé a cociñar. Unha cita que encheu o mercado Quiroga Ballesteros de Lugo, de pequenos amantes da cociña. Me gusta mucho cocinar e me gusta muchísimo Masterchef. Me encanta cocinar e ver a Paloma e Masterchef. Pero ao final, case todos se decantan polo doce. Bizcochos, porque é divertido hacerlos. A mí me encantan los dulces e é lo que máis me gusta cocinar e lo que me sale mejor. Pastel de carne, macarrones, tortilla, de todo. Yo sé cocinar solo dos cosas. Macarrones e tortilla. Tamén Paloma, que animou os presentes a facer estes dous pratos. El salado é como un bulebán con unha especie de paté de berberechos con queso del Cebreiro, que é todo moi típico aquí gallego, e logo encima vai llevar unha nuez. E logo, de dulce, é como un pudín de chocolate con castañas, que tamén é todo moi típico de aquí. En ambos, empregou produtos galegos. O produto galego, para mí, é o mellor produto que hai a que sacarlle rendimento, non só para facer comida tradicional, sino tamén para innovar en ela. A actividade forma parte do programa Vive o Nadal na Praza de Mercado de Abastos que organiza o Concello de Lugo. Queremos tamén pues, inculcar non estas boas prácticas nos nosos nenos e nenas nun entorno que o que pretendemos tamén é dinamizar espacios públicos, dinamizar o mercado e a plaza de abastos, dinamizar o comercio de proximidade, dinamizar pois, o que é un sector importantísimo para a cidade de Lugo. Unha cita da que moitos se quixeron levar un recordo.